Seguindo coa expresión de opinións de desacordo, ben é certo que ás veces a xente coa que estamos pode poñerse un poquinho defensiva ou pedirnos explicacións de por que pensamos de determinada maneira. Bueno, acordádevos de que temos tamén o dereito de non entrar en xustificacións. Eu non teño que xustificar a opinión que eu teña de determinado asunto, aínda que mo pidan, aínda que me digan, pois que non entendo por que pensas así. Bueno, pois sinto que non entendas, pero ese non é o meu problema. Entón, eu o único que quero é que saibades ou posicionarme eu neste asunto. E xa está. E non entrar en maior debate ou en intentar que os demais entendan a miña postura. Non estamos para convencer a ninguén, non é o meu obxectivo. O meu obxectivo era simplemente que quería que superades que eu penso de outra maneira e xa está. Dar a valer un pouco esa postura. E cando me digan por que non, de que, como pasou eso, bueno, pois non querer entrar a explicar ou a responder a cada pregunta que me fan, sino dar a valer sempre o mesmo, o que se di a técnica de disco rayado, que é decir sempre o mesmo. Bueno, pois eu sinto, eu opino así e xa está, vale? Sinto que non entendas, pero a miña opinión é esta. E un pouco, bueno, pois deixar que pouco a pouco o que suele acontecer é que pois se vai agotando esa vía de conversa, lóxicamente. Así que ánimo e a por elo.